O espantallo amigo, novela infantil do recentemente finado Neira Vilas, foi representada ontem no Auditorio Municipal de Chantada, a cargo da coñecida compañía Os Quinquillans. A compañía adaptou esta peza literaria ao teatro, nunha montaxe impecable que traslada nenos e maiores a historia do espantallo e o tío Ramón da Reborneda. A Concellería de Cultura de Chantada, en colaboración coa Auditorial Galaxia e a compañía teatral, achegou os escolares do municipio esta peza interpretada por Lucho Penavade e Tero Rodríguez. Os actores reencarnan unha serie de personaxes que van a ter unha relación moi especial co espantallo. Foi estreada en decembro de 2015 e xa leva máis de 80 funcións realizadas en auditorios, teatros, casas da cultura e colexios de toda Galicia. Debaixo do cesto de piñas vai unha nena. Debaixo do fes...